Despois dun ano de parón, o Concello de Cambados, en colaboración coa Xunta de Galicia, volve a poñer en marcha o Obradoiro de Emprego. No curso de formación profesional participarán este ano 20 persoas que se formarán nas especialidades de albanalería e carpintería. O Obradoiro a mí parece unha ferramenta importantísima, unha ferramenta moi útil, porque ademais de formar xente, ademais de formarvos, estades percibindo un salario, estades cotizando a Seguridade Social e xerando dereitos tamén para o desemprego, e aparte deso estades facendo unha labor importantísima para o Concello. Os participantes recibirán clases teóricas e, sobre todo, prácticas. Nestes traballos, o Obradoiro desempeñará varios proxectos para mellorar diferentes zonas da vila. Este ano destacan os traballos que realizarán para renovar as sendas peonís de Cambados. Por exemplo, o acondicionamento dentro do Obradoiro de albañilería da Centro Sociocultural da Mercede, onde queremos trasladar a policía local, e tamén dentro do de carpintería creo que o máis destacado vai ser o das rutas de sendeirismo, tanto a ruta do Umia como as rutas do Camiño de Santiago, da variante espiritual, sobre todo do Padre Sarmiento, que son dúas rutas pola natureza fantásticas e que, co Obradoiro de carpintería o que se pretende é dotalas de boa sinalización, de elementos de seguridade, tipo barandillas, pasarelas, etc., todo en madeira. O Obradoiro está financiado pola Xunta de Galicia. Dende a Administración Autonómica decidiron este ano aumentar a duración do curso a un ano, en lugar dos 9 meses anteriores. E iso tamén, estou convencido que vos vai a axudar para lograr os obxectivos que se persiguen co Obradoiro, que é intensificar ou profundizar a formación que tedes, que vades a ter nestes dous ámbitos, en albañilería e carpintería, e logo tamén a parte práctica, algo moi importante. Os participantes xa comenzaron este luns coas clases teóricas. Ademais da súa formación, recibirán un salario e ao remate entregaráselles un certificado que garante a súa profesionalidade e lles abre as portas do mercado laboral.